Ola a todas e a todos, máis unha vez aquí no canal Desbardallando. Hoxe vou falar dun par de cousas que me parecen importantes. Unha delas pois ten a ver con certos termos, certas palabras que son infrecuentes na Galiza porque predominaran outras ou pois porque há unha variedade que non se ensina e é difícil que apareza porque nos media non está, nos libros de texto non está, etcétera, etcétera, etcétera. Entón, falando nisto, estaba a ollar o canal de Twitter do colega Diego Bernal. Para quen non o coñecer, podedes botar unha vista de ollos en vídeos anteriores en que falei de libros bastante interesantes publicados na Travesía Editora, como é os apelidos da Galiza, Portugal e do Brasil, que é do Diego Bernal, entre outros que teño por aí, que agora mesmo pois non lembro de memoria, mas si, acho que o Galego Tropical, Galego do Brasil, é outro dos libros que anda por aí. Pronto, a cuestión é a seguinte. Colocaba el un tuit no día 7 de maio que di isto: palabras como alface, frango, perú, morango, cenoura, etc., fan parte do léxico galego. Foron rexistradas por lexicógrafos e dialectólogos moitas veces do Instituto da Lingua Galega e da Real Academia Galega. Unha cousa é o léxico escollido como padrón e outra, moito diferente, o léxico do galego. É dizer, cando temos varias palabras para unha mesma cousa, normalmente o que acontece é que se escolle, non? Hai que facer unha escolla que palabra tomamos como referente. Ben, pois aquí comentaba o Diego estas palabras, non? E recibí algún comentario interesante, como é o caso de esta de aquí. Está a dizer, a contestar aquí, o Salcedo desta forma: de toda a vida miña avoa sementou alfazas e comeu alfaza até que morreu. Acabo de ver que non está no dicionario da Real Academia Galega. Pois resulta un pouco extraño, ou resultaría, para quen non coñecer o dicionario da Real Academia Galega, que un dicionario da lingua galega non recolla palabras galegas. É unha cuestión bastante interesante, non é? Porque en todos os dicionarios existen inúmeros sinónimos para unha palabra e aparecen todos eles no dicionario. Por enquanto, no dicionario da Real Academia Galega eliminan sistemáticamente todo o termo que eles pois, non lles non sei, que non gostan del, que non lles praz. E así acontece isto que está a comentar este rapaz, que non aparece a palabra alfaza ou alface no dicionario da RAG, sendo unha palabra galega. Ben, e é interesante ver como palabras como Perú tamén e outras do tipo aparecen diversas variantes dentro da Galiza e pois comecei a pesquisar niso, non? Pesquisei na páxina do Instituto da Lingua Galega e apareceran esas posibilidades, como digo, e acho que é unha forma interesante, non? De nos informarmos sobre se realmente pois unha palabra ten algún tipo de rexistro dentro da nosa lingua ou non o ten, xa que o diñeiro vai para a institución e o mínimo que debería de acontecer é que a institución informe as persoas e non o contrario, que é o que está a acontecer, non? Que se dedican a manipular mesmo desde programas televisivos como ese de
como é que se chamaba, digo cho eu, pois dese tipo, non? Ven sendo unha manipulación informativa absoluta. Entón, imos ás fontes, as páxinas, colocamos a palabra e esperamos achar algún tipo de resposta. No caso, pois, de Perú, se pesquisamos, porque existen varias páxinas do Instituto da Lingua Galega, no Tesouro, e temos aquí varias palabras dependendo da zona. En Portugal temos varias, tamén temos algunhas referencias no Brasil, e vamos a Galiza especificamente, zona de Redondela, Pirú. Aquí están a utilizar esa variante de Perú que é Pirú, que é sinónimo de pavo. Vamos ao Tomiño e aparece aquí, pois, Perú e Perúa. Tamén ven de Perú, de pavo. É dizer, temos exemplos de que esa palabra ten uso na Galiza, mas os usos van desaparecendo, sobre todo se son de zonas moito limitadas. E estamos a perder ese léxico, estamos a perder esas palabras. E resulta engraçado e mesmo paradoxal que certas persoas se dediquen a dicer de que se se utiliza a norma reintegracionista, pois vamos perder a variedade galega por conta da lisboeta. E eu pregunto, ponto primeiro, a norma da Real Academia Galega non está a erradicar toda a variedade da lingua? Eu acho que é obvio que sí. Cualquier padrón establece uns criterios específicos, os demais fican apagados. Por tanto, tendo en conta de que en cualquier norma acontece isto, de que se perde unha variedade, logo temos a cuestión lexical de pois unhas persoas que se dedican especificamente á lexicografía, que se dedican a eliminar palabras do dicionario. Isto xa é un lingüicidio en toda regra e isto xa é unha cuestión específica da Real Academia Galega, que se dedican a matar a lingua, literalmente. Entón, eliminan as excepcións do dicionario, mesmo tendo o dicionario de dicionarios, tamén accesible desde internet, da Universidade de Vigo, que nos ven a demostrar, en inúmeras ocasións tamén, que esas palabras están registradas non nun, nin dous, nin tres, mas en moitos dicionarios. E, infelizmente, iso é o que temos. Mas disto as persoas non se están a queixar, están a falar de que os outros, por seren reintegracionistas e escrever diferente, pois van a acabar coas palabras galegas. Pois moitas veces o que acontece é que as palabras que utilizan esos reintegracionistas son palabras galegas que van desaparecer porque non son privilexiadas polas normas que establecen pois, os organismos como o Instituto da Lingua e a Real Academia Galega. Entón, lonxe de substituir nada, o reintegracionismo está a permitir manter vivos certos termos e palabras que non estarían vivos de outra forma. E é, por tanto, contrario do que estaba a dizer esta persoa que, pois, por acaso, digo esta persoa que me coincidiu de ler iso no Twitter e eu non quero discutir, que moitas veces pois, é perda de tempo, non? Discutir con persoas que teiman e están direccionadas e isto é así porque é así, o digo eu, e ta. E non a forma de que estas persoas sexan capaces de pensar, raciocinar un bocado. Ben, dito isto, a cuestión esta da padronización da lingua, da escolla lexical, etc., que me parecen interesantes, e aliás pediu unha persoa nun comentario que falase pois, exactamente que falase nisto no canal de YouTube e aquí está a miña resposta a
questón específica. E pronto, para alén disto que tiña pensado comentar, non? Estas questões pois, relacionadas co léxico e relacionadas coa normativización ou padronización da lingua, tamén quería facer un pequeno comentario a respecto dun vídeo que subiu recentemente o meu compañeiro, o meu amigo Cristian Sales, do Brasil, Río de Janeiro, que dicía que estivo a pensar sobre a questón dos neofalantes, non? Na Galiza. Para persoas de fora que non estexan pois, informadas o que é isto do neofalantismo, que é un neofalante, non? Un neofalante é unha persoa que nunha sociedade como é a galega, onde conviven, por así dicelo, dúas linguas, galego e castellano, sendo galego a única lingua da Galiza propia dela, cada vez máis persoas son pois ensinadas, son doutrinadas en lingua castellana e a lingua que receben por parte da familia, rompendo o elo xeracional que permitía a transmisión lingüística. Os neofalantes son persoas que receberan este ensino en castellano, que receberan a lingua por parte de familia, por parte dos centros educativos por onde pasaran, e que deciden recuperar a súa lingua mai pois deslocándoa dunha lingua de segunda categoría en usos, en contextos, é dizer, se eles utilizaban a lingua castellana para o ámbito familiar ou as relacións cos seus colegas na escola, onde for, no traballo, etc., pois mudan para o galego e tentan pois utilizalo maior dentro das posibilidades, non é? Dentro da maior cuantidade deses contextos. Obviamente, non todo se pode, porque moitas cousas da administración estatal obrigan a utilización do castellano e por tanto, imposibilitan mesmo desde, pois, por un exemplo novamente, desde a sanidade teñen recibido queixas por non dar a documentación en galego para preencher, etc., só dala en castellano. En definitiva, que existen questões complicadas. Ben, o que estaba a dizer, neofalantismo, diso é que se trata o asunto. Trátase de persoas que mudan da lingua castellana para a lingua galega, no caso da Galiza, que obviamente tamén acontece o contrario. Moitas persoas que falan galego habitualmente, normalmente, e nomeadamente persoas que estiveran, pois, que foran próximas a min durante o meu tempo na escola, sei que agora mesmo utilizan somente o castellano. Por causas de traballo ou que for, pois mudaran para o castellano e o galego ficou relegado a lingua de casa, basicamente. A lingua de falar coa familia e fora diso, castellano. Ben, diso aclarado xa este termo, non? O termo de neofalantismo, neofalante, falaba anteriormente o de Cristian Sales, dicía que en moitos países, en países africanos, países dos PALOP, non? Países de fala portuguesa, há esa idea de que neses países se fala portugués, mas realmente a cuantidade de populación que fala portugués neses lugares é moito baixa, en moitos casos. E entón colocaba esta questón, Cristian Sales, e dicía deberíamos valorizar máis os neofalantes galegos como persoas que están a facer un esforzo, non é? Un esforzo moito grande por mudar
questões que veñen dadas desde a familia, que se naturalizan, digamos, esas tendencias de perda da lingua galega ou lingua portuguesa da Galiza. Deberíamos valorizar isto e como estas persoas levan o uso da lingua galega dun uso exclusivo para casos específicos. Se traballan, por exemplo, na administración pública galega e teñen a obriga, non é, de responder e utilizar a lingua galega en determinados casos, que nen sempre é así. Há funcionarios que non están a cumprir a lei e pode dar fe, porque tamén estive en contacto con persoas que e mesmo apareceu algunha noticia levada pola Mesa de normalización lingüística, e justamente estaban persoas a denunciar como funcionarios non cumprían a lei e respondían e utilizaban somente o castellano e nunca o galego, cousa que non debería acontecer. Mas pronto, non quero desviar a atención da cuestión principal que estaba a falar aquí, que é a cuestión específica destes neofalantes, que están a facer un esforzo por levar a todos os contextos de uso diario a lingua galega ou lingua portuguesa da Galiza. Se o compararmos con estes outros países onde a lingua portuguesa é minoritaria, e segundo dicía Cristian Sales, se utilizan universidades, lugares pois de máis cultura, acceso pois, cultural, non é? Sendo estes unha minoría, e mesmo moitos deles, dicía el, utilizando a lingua galega dese lugar, ou portuguesa, somente para estes específicos contextos e depois falando en dialectos desas diversas zonas, deberíamos considerar entón a lingua portuguesa da Galiza máis unha lingua dentro das linguas portuguesas, ou debería, porque esas outras linguas en países africanos son consideradas e aparecen en toda parte e sempre se falase sempre niso, de que facen parte dos países de lingua portuguesa africanos, dos PALOP, mas da lingua da Galiza non se fala. E se fala, somos aquí persoas que estamos desaparecidas, que facemos parte dun círculo que observa, mas o que acontece é que aquí tamén se está a exercer o uso da lingua galega ou portuguesa da Galiza e non se está a ter en conta. E esta lingua está a desaparecer. E entón, o que dicía o Cristian é, debemos valorizar os neofalantes, debemos valorizar que existe a lingua portuguesa da Galiza e ser recoñecida internacionalmente, ou vamos deixar que desapareza a lingua galega da Galiza e continuarmos a ignorar a súa existencia e a consideralo un dialecto ou menos do que iso, porque ao final a realidade é que é un dialecto máis da lingua portuguesa por todo o mundo, mas non é un dialecto do castellano, que é no que están a transformar a Academia Galega, establecendo léxico castellano para utilizar na Galiza directamente con palabras como merluza ou outras cousas do tipo, ou inventar coadas de lava en vez de fluxos de lava, etc. etc. Están a inventar unha lingua nova ao gosto deles, copiando o castellano. Queremos iso? Queremos un dialecto do castellano? Ou queremos unha lingua abranxente que estexa en contacto coas demais variedades e que sobreviva? Esa é a cuestión a que nos temos de enfrentar e sobre o que nos temos de debruxar día a día e pensar cual a saída a todo isto, como podemos mellorar a situación da lingua galega. E iso non pasa polas institucións que están a facer o contrario do que debería ser feito. E, por tanto, aí deixo as miñas reflexións, desculpai o demorado do audio, do vídeo, quero dizer, e nada, espero eses comentarios, o que acháis de todo isto e quais poden ser as solucións do noso problema, porque apuntar o problema é máis ou menos fácil. O problema agora é como arranxar isto, como podemos facer para mudar as cousas.
E nada máis. Un abrazo a todas e todos. Vémonos no próximo vídeo.